porta do Parlamento a agardar un minuto de silencio, en que están a pensar? Que reclaman? Contra que políticas de prevención da violencia machista protestan? Que noxo, que desvergonza, canta mentira. Este meniño foi utilizado como medio de agresión a súa nai. Non foi unha desgraciada morte fortuita que poida causar consternación. Foi outro cruel asasinato machista. Róenos a tristeza e a carraxe. Os gobernantes, tan dignos, súmanse á dor sentida pola familia, a consternación causada na sociedade. Son eses humanos que baleiran de humanidade as mulleres cando nos cousifican, cando nos reducen a cidadás de segunda, cidadás culpables da violencia que recibimos. Violencia física, psicolóxica, sexual, pornográfica e institucional, instalando o medo nas nosas conciencias, o medo que dirixe as nosas vidas. Medo a ir solas pola rúa, medo a ocupar espazos públicos, medo a non saber dicir non, medo a noite, medo aos pais das nosas crianzas. Pode haber un terror máis grande? Aquí estamos, cansas de ter que defender o odio cada vez que se cuestiona o patriarcado, pero inquebrantables na nosa convicción. Os asasinos non son individuos tolos, son produto das relacións de poder. Cada vez que alguén ridiculiza as denuncias do feminismo con argumentos falsos e insostibles, como o argumento manido das denuncias falsas, é cómplice do seguinte asasinato. Asasinato producido pola perpetuación dos valores tradicionais dunha masculinidade posesiva. Ah, que non entendemos como é posible que o odio a muller supere o amor polo filliño. Chámase machismo. Cando o home sente que perde o control sobre a súa posesión, recurre á violencia como recurso. Un parricidio debería mover as nosas conciencias, a nosa visión das cousas, pero non é así. Neste ano en que levamos un menor por mes asasinado por violencia machista, o goberno do PP recortou drásticamente o orzamento en igualdade sen dignarse a dar explicacións. Un goberno que ano tras ano publica leis que atacan frontalmente os dereitos das mulleres, en particular das mulleres traballadoras, defendendo unha falsa igualdade nas elites. Porque mentras a igualdade soamente sexa formal, é urxente proteger as vítimas do machismo, mulleres e menores, neste caso un filliño de 11 anos. Xa está ben de caras de consternación. Tomen medidas efectivas contra o feminicidio. Cando nos tocan a una, tócannos a todas. Mulleres en marcha ata que todas sexamos libres.